Oleiros vive de cara ao mar. Estamos aquí no Porto del Orbe. Moitas familias viven dos nosos portos e dos nosos encoradoiros. Estamos aquí con Naza, a diputada, que nos vai explicar a donde van encamiñadas as axudas da Xunta de Galicia. Efectivamente, Loli, nós temos un sector marítimo pesqueiro que é pioneiro en Galicia, en España e no mundo inteiro, e se queremos que este sector siga a ser pioneiro, precisamos infraestructuras deste século, do século XXI. E por iso que a Xunta de Galicia este ano puxo a disposición do sector unha liña de axudas dotada de 10 millóns de euros para a modernización dos portos, dos lugares de desembarque e das lonxas. O sea, que son axudas, ademais, encamiñadas directamente ás cofradías, ás empresas, o sea, destinadas a mellorar o seu traballo e a súa vida, a facela máis fácil. Efectivamente. De feito, esta é unha das múltiples axudas que ten a Consellería do Mar, porque esta en concreto forma parte do Plan de Equipamentos Pesqueiros 2030, que está dotada cun importe total de 35 millóns de euros para que podamos disfrutar os galegos e as galegas dun sistema portuario eficiente, sostible e seguro. Oleiros sigue apoiando o sector pesqueiro. O Goberno de Alfonso Rueda apoia e está comprometido co sector marítimo pesqueiro. Seguimos traballando.